Saudiños dende o Fernando Esquío. Estamos a 20 de xuño e iso quere dicir que falta un día para as desexadas vacacións, non si, Pedro? Tes toda a razón, Pablo. Apenas 24 horas e xa todo o tempo é para nós. Pero antes, imos vos ofrecer un programiño do máis variado e esperemos que entretido, na sintonía de inicio o tema O Mallao, do grupo de Ninjures. Pablo, de seguro que oíches falar da traxedia que se está a vivir en Palestina. Pois sí, Pedro, cada día que pasa sorpréndemonos co anuncio de bombardeos que están a dimizar a poboación civil, especialmente os nenos. O seguinte poema a eles, ao pobo palestino, vai dedicado. Debilidade. Porque non son soldado nen suicida. Confeso que son débil e que na miña debilidade vi nos ollos da morte e tiña no teu nome, Xerusalén, un nome amurallado pola destrucción. Confeso que son débil e que vivo ofuscada polo vicio da razón, que me fai ensoñar un mundo poderoso de xustiza, empezando pola miña propia rúa, e que teño delirio imperialista de querer chegar a dominar os que dominan e denunciar como se esconden por detrás do muro, onde non lamentan nada, porque a dor non lles pertence. O meu prazer é insultar os seus disparos virtuosos e maldicer a súa epopea triunfal, consistente en non deixar medrar os nenos que condenaron a vagar xa para sempre entre os entullos mesturados cos cadáveres. Ante a miña blasfemia, como Neco, ouvén queixarse os deuses, afeitos eses templos suntuosos, torcidos de dor nas cabezas como a miña, embotadas pola afán de liberdade, pedindo non ser tan cruelmente ameazados pola paz, que se avista cabalgando na razón e na esperanza, cada día en que se clama pola paz, cada vez que o día estoupa. Aínda tantos nenos, esperando turno para non nacer, que se agolpan entre as pedras, mentras voz dun deus escravo envía lexións de anxos coas botas da milicia enfurecida, repartindo os naipes do seu propio temor. E eu confeso que son débil, son moito máis débil que o odio, máis débil que a pobreza ante a riqueza innegociável, máis extraña que o hábito vencido da represión. Por iso, pido a paz. Pido a paz en un estado popular, para o pobo pobre, débil, como a min, en Palestina. É un poema do 2003, pero 20 anos máis tarde está, para desgraza dos palestinos, de actualidade. O poema foi escrito por Luisa Villalta, e para falarmos un pouquiño desta escritora, temos con nós 3 colaboradores, Alex, Andrés e Sarai. Que nos podedes contar? Luisa Villalta é a escritora homenaxeada neste ano polo Día das Letras Galegas. É coruñesa, naceu e morreu hai 20 anos na cidade de A Coruña. Nesta cidade fixo os seus estudos até a etapa universitaria, na que foi para Santiago. Que estudou? Compaxinou os estudos de Filoloxía Hispánica primeiro e Filoloxía Galego-Portuguesa despois, cos estudos superiores de violín. Ademais, estudou inglés, francés, italiano e alemán. Na súa xuventude formou parte dun grupo musical chamado Escaino. Imos escoitar o primeiro tema deste grupo. Titúlase A de Nosiña. Con el queremos lembrar a Luisa Villalta, pero tamén a outro dos membros do grupo. Falamos de Paulino Pereiro, quen foi profesor de música no noso instituto durante moitos anos e que se xubilou recentemente.
podido Luisa Villalta facer carreira musical, pois tamén tocou na Xove Orquestra de Galicia e en diversos grupos de cámara galegos, pero decidiu traballar no ensino dando clases de lingua e literatura galegas. Traballaba no IES Isaac Díaz Pardo, de Sada, cando a sorprendeu a morte. Tamén é unha recoñecida escritora en lingua galega. Por este motivo é homenaxeada no Día das Letras Galegas. Que escribiu? Como escritora, abrangue todos os xéneros: poesía, teatro, novela, ensaio, traducción, artigos de prensa. Na súa obra están moi presentes a súa cidade, a música e temas de actualidade no seu momento, o conflito palestino-israelí, a guerra de Irak ou o afundimento do Prestige. Do Prestige fala no poema que imos escoitar na versión de A Banda de Loba. O mar encheuse de petróleo co afundimento do Prestige, pero hai outros tipos de contaminación. Disto nos van falar as nosas seguintes colaboradoras, Nerea Zaballa e Nerea López. Estamos cunhas compañeiras de segundo EVAC. Antes de nada, parabéns, porque acabastes a vosa etapa aquí, a BAU incluída. Como vos chamades? Eu chamo-me Iria. Eu son Ainara. Se estades aquí é para falarnos dunha performance que montastes hai un par de meses. Tiña título o voso traballo? Si, o meu chamábase Planeta Atacama. E o meu en que estou empregando o meu tempo. Que queríades transmitir? Eu quería transmitir unha crítica excesiva ao consumismo textil. Eu quería facer reflexionar a todo o mundo sobre o paso do tempo. De que elementos simbólicos vos axudastes? Eu empreguei un cadro de cartón e reutilicei elementos de revistas. Eu empreguei un zapato e un garfo e a partir de aí creei a miña performance para que a xente interpretase.
Quedastes satisfeitas co voso traballo? Sí, porque eu penso que, era de fácil interpretación, pero costoume moito facelo, entonces sí que quedei contenta. Eu tamén quedei contenta porque foi moi fácil de facer e encima subimos un 0,5 en Historia de Arte. Entón. Grazas pola vosa colaboración. Que estás a facer? Estou a contar os cartos que me quedan da paga para chegar a fin de mes. E quédache para invitar? Pois se che digo a verdade, non o sei, porque cada vez que conto saeme unha suma diferente. Has ter que coller a calculadora. Ei, Oes, como farían cando non había calculadoras? Pois non che sei, pero Aldara creo que preparou unha entrevista sobre o tema. Ímola escoitar. Estamos con Miguel, Miriam, Aarón e Brais. Eles van nos comentar unhas cantas curiosidades relacionadas coas matemáticas. Para empezar, que me pode dicir por que a humanidade empezou a facer cálculos? Empezaron a contar e facer cálculos para marcar eventos astronómicos e levar contabilidade das súas colleitas. De segundo, de onde proveñen os números que escribimos todos os días e que conforman o noso sistema de cálculo? Os nosos números proveñen dos árabes. E todas as culturas utilizaron o mesmo sistema de numeración? Non, ao longo dos séculos utilizáronse diferentes sistemas de contaxe. En 1960 introduciuse o Sistema Internacional de Unidades, que é o que predomina hoxe en día. Por que non é tan familiar o sistema decimal? Porque os humanos empezamos a contar cos dedos. Agora imos atrás no tempo. Os egipcios sabían de cálculos matemáticos? Sí, os egipcios utilizaron un sistema de contaxe para contar e calcular. Atopáronse papiros con tábuas de fracciones e varias dúcias de problemas aritméticos. Hoxe, cando queremos saber a nota dun exame, botamos man da calculadora se nos deixan. Pero as primeiras máquinas para calcular, cando apareceron? Empezaron a aparecer en 1630, que é o século XVII, e a primeira foi a pascalina. Para contar, cando non había máquinas, como facían? Os primeiros métodos de contar usaron monedas con pedras, paus e contar cos dedos. E hoxe tampouco saberíamos vivir sen ordenadores, pero como eran ao principio? Aínda que parezca incrible, os primeiros ordenadores eran moi grandes e pesados, ocuparían varias habitacións dunha casa. E hai xogos que teñen que ver coas matemáticas, non si? Sí, hai xogos que teñen que ver coas matemáticas. O cubo de Rubik, o xadrez chinés, o xogo de Go e o Senet son exemplos deles. E para rematar, para que usades as matemáticas no voso día a día? Eu as uso para xestionar o meu diñeiro e calcular as medias dos exames. Eu as utilizo para facer as compras. Eu as utilizo para facer factores de conversión e o teorema de Pitágoras. Eu as utilizo para calcular a nota media dos exámenes, cantas calorías almorzo, e para calcular as rebaixas e descontos. Pois moitas grazas pola vosa colaboración. Contas tamén botou o Dépor, cando se achegaba a final da tempada. Cala,
Lembras que contento se puxo Manolo Lama cando ascendeu? E non o vou lembrar. E non volveu cantar o gol de Lucas cando tiña a falar el e máis Paco González da Eurocopa. Tipo doleu crer. Ídeme permitir recordar un feito histórico para a cidade da Coruña. Estou a falar do ascenso do Dépor á segunda división española. Partido decisivo, xoga o Dépor contra o Barça B. Acaba o primeiro tempo empatados. Empeza o segundo. Pasan os minutos. Partido empatado, o final se achega e de repente o árbitro pita unha falta no bordo do área. Silencio total en Riazor. Colle o balón Lucas Pérez, prepárase para disparar. Silencio sepulcral en todo Riazor e... Gol, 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 gol. O Dépor é de segunda. A continuación, deixo-vos con Paco González. Moitas grazas, Manolo. E como podo dicir, o pasado venres 14 de xuño comezou a Eurocopa en Alemanha. Está sendo unha das máis impactantes, xa que en todos os partidos anótanse golazos. Por outra parte, o rumbo da selección española comezou de forma exquisita, cun 3-0 a favor en contra da selección de Croacia, cos goles de Morata, Fabián Ruiz e Carvajal. Esta Eurocopa ten pinta de ser unha das máis prometedoras para a nosa selección dos últimos anos. E isto acábase, rapazada. Como todo bo, despedímonos con outro poema de Luisa Villalta, na versión feita por Sandra Tenreiro. Só desexarvos que disfrutedes do programa e das vacacións tamén. Chao e até a próxima. Onde nós nunca pasamos tren, só chegan o parto, por iso tamén somos nós. A nosa última estación, o noso amor definitivo. Así podemos marchar, no único sentido posible, ou esperar o avalo dos viaxeiros para sentirnos expandidos nas miradas extrañas que chegan arrastrando as bambolinas do mundo. Onde nós non hai nunca outro destino que ser un anónimo fin ou un glorioso momento. Mais alá somente o mar e a incertidume da luz do extremo, o abismo, o espello metido de nós. Onde nós nunca pasamos tren, só chegan un barco, por iso tamén somos nós.